Pois a verdade, Garelo, que non podemos atopar mellor sitio. Todo super tranquilo porque os cabalos teños de frente, deixenos aí soltos, que hai moitísima erva, para que podan pasar a noite. Teño as mellores vistas que podo ter, e, por que non, pois facer bivac. Que bivac, bueno, os que non sabedes, non se pode tirar unha tienda de campaña e facer pernocta, pero poder dormir ao raso, como neste caso, sí. Así que eu penso que aquí hoxe é a mellor solución. Vou a dar unha volta para poder disfrutar deste lugar. Impresionante. Cada vez que atopo un sitio como este, doume conta que estou nun lugar que quero estar e que este é o estilo de vida que quero levar hasta que morra. Mira mamá, estoy arriba y te juro que... E agora vou facer a ceniña en Camping Gas. Nunha viaxe así sempre hai que traer un kit de básicos imprescindible. Unha sartén pequena, un camping gas, algún plato de plástico que pode ir nas alforxas sen molestar os cabalos, e sobre todo para a comida algo que nos vai aportar un valor nutritivo elevado poden ser latas ou conservas, que temos aquí unha alta porcentaxe de proteínas e ácidos grasos esenciais. Así que penso que cos ovos de Ales e unhas sardiñas ou uns mexillóns que teño aquí, teño máis que suficiente para pasar a noite. Vamos alá. Un pouquiño de aceite de oliva, tamén no seu formato máis pequeno, que sea fácil de levar. Ademais das latas, os produtos envasados ao vacío tamén son unha boa opción para isto. E se non contamos con aceite, produtos grasos como o bacon, por exemplo, podemos utilizalo para facer de aceite. Neste caso, vou a facer un pouquiño de bacon primeiro, e despois fritir os ovos na mesma grasa do bacon. E aquí non lle gustan uns ovos caseros con bacon. Xa boto de menos tomarme un viño tamén. Mañán se mira algún veciño por aí con viña, é de pedir. O bacon está listo. Vamos a aproveitar esa resiña tamén para botar aquí os ovos. A ver que tal os ovos. Vou a latadero as galiñas. A verdade que teñen boa pinta. O que se me olvidou foi o sal. Os ovos, a verdade, é un alimento que me encanta, porque aparte de ser super nutritivos, son super versátiles, pode ser facer de mil maneiras. Pero sin duda para min, a elaboración que máis me gusta é fritos ou a plancha con puntilla, iso sí. Pois con isto, ahora vou abrir un pouquinho as sardiñas, ou os mexillóns, que neste caso tocou mexillóns. E agora xa, a cear. Mañán toca non seguir ca viaxe, e tal como se puso o sol, penso que vou a ter bo tempo. Así que, San Andrés de Teixido, espérame. Espero que de vivo. Let's make products. Última xornada. A verdad que amenacín nun sitio idílico, pero he de recoñecer que me cajei de frío. Pero bueno, hoxe parece que o día está despexado e conto con un par de horiñas poder chegar a San Andrés de Teixido. Pois esta é unha antiga caseta de vixianza que se podía conectar con outros puntos desta costa. E xusto ali abaixo está a pedra que conta a lenda do barco do Apóstol. Un barco de pedra que supostamente traía os restos do Apóstol, guiado por anxos. Un barco de pedra. Bueno, vamos a creerlo. Penso que estamos nun dos lugares máis maravillosos de toda a nosa costa.
o lugar onde están os acantilados máis grandes de toda a Europa continental. E ademais, un lugar único, que é a playa de Teixidelo, a única playa de arena negra non volcánica de todo o mundo. Xa poder estar nun lugar como este, poder disfrutar de todo isto, é impresionante, pero xa poder chegar a cabalo e facelo a cabalo, xa para mí non ten palabras. Ademais que aquí conviven cabalos salvaxes. Justamente ali abaixo estou mirando un. Creo que aquí yo teño todo. E ali detrás xa debe estar San Andrés de Teixido, que é onde vou acabar a ruta. E xa con isto xa vai quedando menos, xa pasei o Ecuador de toda Galicia, xa só nos falta irnos po sur. Sei que o digo sempre, pero está me dando moita pena que esta ruta este rematando. Isto é o que deben de sentir os paxaros. Farruco, neno, e vos que pensades destes xigantes? Isto aquí hai unha manada de vacas con cabalos. E isto é interesante no tema do pastoreo, porque complementanse moi ben o cabalo e a vaca. Porque o que non come o cabalo, come a vaca. E viceversa. E iso fai que o pasto quede mellor aproveitado e teñan máis cantidad de pasto e que, bueno, que vivan máis en armonía. O sea que podemos decir que os cabalos e as vacas lévanse ben conxuntamente. Mirade. Mira ali, Farruco, cantos cabalos. Ostra, un potriño pinto. Mirade, ese último que está aquí é o garañón. É o semental da manada. Xa se lle ve no pelo, nas crins. Grelo, gustaríate a ti vivir así. Iso que estás facendo ahora, de cagar aí, de defecar, é para marcar o seu territorio.